O mexillón volveu a reinar en Cabo de Cruz e conseguiu atraer a miles de visitantes. Había ganas desta festa despois de 8 anos sen celebrarse, converténdose así unha vez máis nunha das citas gastronómicas máis multitudinarias das que se celebran por toda Galicia. Bueno, a verdade que espectacular, o sea, non esperábamos tanta xente, sabemos que vai haber moita xente, pero que estamos desbordados, pero bueno, con traballo todo se saca adiante. Agora toca que a xente, sobre todo, coma mexillón, que disfrute e que poñamos en valor este produto que é tan bo das nosas rías. A organización preparou diversos pratos para degustar o molusco rei das nosas rías, como o caso de empanada, vinagreta ou incluso hamburguesa, aínda que o prato con máis éxito foi o de toda a vida, o mexillón ao vapor. É unha vinagreta de encurtidos con sandía, a verdade, así é unha parte máis innovadora. Temos o famoso, mexillón ao vapor, temos unha empanada de mexillón e tamén temos unha cuarta elaboración que é unha hamburguesa de mexillón tamén. Así un pouco para mezclar a parte innovadora ca parte tradicional. Mexillón ao vapor, un pouco de todo, empanada, está todo rico. Recomenda a xente que po ano ten que vir aquí. Como lle recomenda? Hombre, que menos sea, isto é lo más de lo más. Cabo de Cruz é o máximo. Está muy bien, la verdad, muy buen menú. Cal comeches? Muy bien, muy bien. La empanadas, mejillones, la hamburguesa, el picadillo, estaba maravilloso. Dende a organización da festa, na que ademais do Concello e a Consellería do Mar, se implicaron tamén as asociacións de mexilloeiros Asme Cruz, a Marxa, a Mebarraña, Virxe do Carme, o Mega e a Boirense. Destacouse o éxito acadado nesta edición. Xunto ás autoridades locais, co alcalde José Ramón Romero á cabeza, non faltaron a esta cita a directora do Intecmar, Covadonga Salgado, en representación da Consellería do Mar, e o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso.